A xestión dos ficheiros e cartafoles é similar a do sistema Windows. Por exemplo, para crear un cartafol, só temos que premer co botón dereito nunha zona baleira da pantalla. Nomeámolo e logo podemos facer varias cousas con el. Por exemplo, no menú Propiedades podemos poñerlle un emblema. Poderíamos cortar, copiar e logo pegar. Ou tamén, no menú Editar, temos estas opcións e outras. Fondos e emblemas. Nos permitiría crear un fondo de cor no cartafol. E tamén temos a mesma opción de antes en emblemas. Podemos engadir este cartafol aos marcadores, arrastrando e soltando. Isto nos permitirá telo no escritorio.